13 kilómetros de natación solidaria que equivalen a 7 millas náuticas. Esta é a distancia que percorrerán 18 deportistas este sábado entre o Grove e Ribeira cun fin solidario. Entre eles, Sofía Suárez, a nadadora máis nova que se atreve con esta travesía. Esta proba, igual que algunhas outras de larga distancia, conta de certos requisitos a hora de nadar e a hora de entrenarse que requiren unha preparación específica, son moitas horas de entrenamiento, son entrenamientos que tamén deberían de facerse en mar para coller experiencia, hai que controlar as corrientes, hai que controlar tamén os oleaxes. Sofía tomou boa nota dos consellos de José Samuel Achero, que completou a primeira edición de Arousamán en 2015. Non renderse é a clave tanto no deporte como na vida. Yo iba pensando, este mar está muy duro, no vamos a poder pasar y muchísimo, aquí alguien va a tener que levantar la mano y en algún momento nos retiraremos y nos iremos porque no se puede pasar. Y nadie levantó la mano, yo pensaba que el primero que la levantara le iba a dar pie a los demás para levantarla y ya marcharnos todos. Y oye, el mar se calmó, el viento paró, comimos, bebimos, descansamos un poquito y al final la travesía llegamos a Ribeira. Ademais de recadar fondos para a Asociación Sarela a través da venda de material deportivo, esta proba ten por obxectivo visibilizar a loita diaria que afrontan as persoas con dano cerebral adquirido e as súas familias. Foi Manuel Martínez, aqueixado por un neurinoma, o impulsor desta proba que, gracias ao seu irmán e a implicación de administracións e patrocinadores, alcanza xa a súa segunda edición. Va a dar visibilidade a necesidade que poden ter tanto os enfermos como os familiares afectados por un dano cerebral adquirido. Nos intentamos buscar unha metáfora que era a Ría da Arousa, que durante esas 4 horas e media que nos pode levar a facer a travesía, pois que pode representar as 24 horas ao día que temos os familiares e os afectados por un dano cerebral. A Asociación Sarela botou a andar no ano 2000 para reivindicar os dereitos das persoas con dano cerebral adquirido. Na actualidade conta cunha residencia de día con 40 prazas e ofrece tratamentos externos para todo tipo de pacientes. Contamos con unha residencia de día de 40 plazas para residentes y luego ya todo tipo de tratamientos externos desde niños hasta personas mayores. No hay un límite de edad, puesto que el daño cerebral adquirido, como bien su nombre indica, es adquirido, con lo cual ahí no hay un límite estipulado. Mostrar, como decía, a nosa satisfacción pois pola gran labor que veñen facendo a Asociación de Dano Cerebral Sarela e todos aqueles como Juan Ramón Martínez que colaboran, en este caso, ca organización do evento. Os interesados en colaborar con esta entidade sen ánimo de lucro teñen a súa disposición unha fila cero ou a posibilidade de facerse socios colaboradores. Poden obter máis información a través da web sarela.org.